Un dos 15 boletos premiados da quiniela de fútbol desta semana foi selado nesta Administración de Lotería e Apostas do Estado en Chantada. Non se sabe quen é o afortunado ou afortunados que atinaron o total dos resultados futbolísticos cun pleno 15, pero levarán nada máis e nada menos que 82.456 euros. O premio foilles comunicado aos loteiros chantadinos esta mesma tarde. Segundo nos contaron, o boleto da quiniela de fútbol gañadora foi selado o pasado sábado pola mañá. Trátase dun boleto con aposta múltiple. O gañador recibirá 59.969 euros por acertar os 15 resultados, máis 22.488 euros que lle corresponden por os 14 atinos. En total, máis de 80.000 euros, unha cantidade nada desprezable para os tempos que corren. Así que as persoas que selaron aquí a quiniela coas características que acabamos de describir e aínda non miraran os resultados, fágano xa. Poden ser os gañadores destes cartos. Noraboa aos afortunados.